quen é que non mora meu, teu, que non ten e que non toma pra que o ten. Toma, toma, toma parte, parte, reparte, partiu e sempre hai quen leva a mellor parte, quen sen nada ficou, ficou sen nada. Traballa canalla, ficou sen nada. Traballa canalla e fora xentalla. Que vean un poco lo que es la vivienda, que es lo más esencial para los seres humanos, más que todo aquí en Galicia. Esta gente que tiene pisos por aí, los tiene cerrados, que los abra, que dé a la gente. Eu levo 8 anos nos servicios sociales, na exclusión social, e esos servicios sociales, a administración, a propia xunta e a administración, me deixara fora do dereito que teño a ter unha vivenda, a que os meus fillos, que son tres nenos pequenos e menores, que se van a quedar na rúa outra vez. Era o segundo desahucio que sufría en menos de 8 anos. Te piden también mucho papeleo, cosas que a veces no las tienes, y por no tener algún papel en mano, o por no tener tal, no te dan, o te tardan, en lugar de tardarte 6 meses, te tardan 1 año. Pídense varios meses de depósito, pídense fianzas, pídense avales bancarios, pídense a alguén que teña unha nómina ou que teña unha finca para que che vaya a avalar, pídense seguro de inquilinos, algo que é moi complicado por culpa de que o seguro de inquilinos, haber estado en Arnez, ter deudas, porque chegas á exclusión social, e eso entras, pero salir non é fácil, e te das cuenta que de repente non podes alquilar porque un seguro de inquilinos estar nunha lista de Arnez ou RAI é xa estar fora de... Xa podes ter unha nómina de 1.500 euros, non che van a alquilar ningún piso. Yo busqué directamente con dueños a veces, pero no, o ves con inmobiliarias, más que todo con inmobiliarias. ¿Tú de dónde eres? Lo primero que me preguntaban, que de dónde era. Y luego que si tenía un trabajo fijo, una nómina, y ahí me pedían avales. Ahí yo ya sabía que no podía, ¿no? Y ya de una me decían que no porque en primer lugar que era de otro país, que no era, ¿sabes? Que no sabían si iba a ser yo una persona legal para pagar la vivienda, que si iba a estar a la altura de lo que te piden. En este caso, Frano Concello, sí me amenazaron con 2 nenos. É dicir, búscate a vida, a ver onde te metes, porque senón, sabes, os nenos, como que me amenazas cos nenos? De que che chega a decir, pois tes que buscarte a vida, e senón tendrá que quedar o pai cos nenos. Cando resulta que eu teño un dereito, que ven da Constitución, que teño dereito a unha vivenda, e sobre todo habendo criaturas de por medio, e o primeiro que me dice a administración é búscate a vida, ou me queres mandar daqui? No tengo un trabajo, sabes, fijo. E mira que lo busco, Que o que cobro do traballo mo descontan. Entonces agora estou cobrando de risco 230, máis o meu traballo, que son 4 horas á semana, imaginadvos canto podo cobrar. 100 e pico euros, o sea que te quedas sen nada. E pa que traballo? A riqueza está moi mal repartida. Empecé a buscar casa y no había manera, así que fui con la asistente social, me operaron y tal, entonces yo me sentía un poco baja de moral y triste, y yo creo que también tenía ansiedad, un poco de ansiedad, porque me cogió ansiedad y todo eso, pero tenía a mi hija y estaba sola, así que tenía que hacer el esfuerzo y seguir para adelante. E a satisfacción de verte outra vez como persona, porque a vivienda é todo, e máis cando teis nenos, verte outra vez como persona, decir, necesito tomar unha semana de respiro, pero ahora estou preparada para volver á vida. Podes chegar ti a vivir na calle? Eu mesma podo chegar a vivir na calle. Porque como esas persoas viven na calle que non teñen nada e andan a pedir,
Pois, calquer día, A vivenda é un ben social. Se nos paramos a pensar na pirámide de necesidades de Maslow, despois das necesidades fisiológicas está a seguridade. E ningunha persoa que non conte cunha vivenda pode estar segura. Non vai poder desenvolverse correctamente na integración ao empleo, na integración social, familiar, etc. Separome fai 3 anos, vivía fora de Lugo e claro, deixei a vivenda na que vivía e viñeme ca miña filla para Lugo. Fun para casa da miña nai, fun para solicitar unha vivenda social, pídeme uns requisitos. Eses requisitos son ter un mínimo de ingresos de 7.000 e algo de euros, e claro, eu non teño, porque o ano anterior non había estado traballando, e non chego a ese mínimo. Eu non podo facer unha jornada completa porque teño que coidar a miña filla, non podo traballar para pagarlle a alguén para que me coida a nena. A miña nai estuvo maliña tamén, entonces, bueno, non me chegan os ingresos. A día de hoxe, aínda non teño acceso a esa vivienda. Aparte de pertencer eu a un grupo de persoas, a un colectivo, que teñen dereito a unha vivenda directamente, pero se non chegas a ese mínimo de ingresos, non che dan. O sea, se aceptan a túa solicitude, entras a un sorteo no que hai moitísimas personas e podeche tocar ou non tocar. Eu, de feito, coñezo casos de persoas, de chicas separadas que levan anos esperando por un piso de vivienda social. E despois, se che toca o piso, se tes a sorte de que che toca, ti tes que ter un mínimo de 2.000 euros para poder dar de alta auga, dar de alta luz, facer seguro de comunidade e seguro de piso. E a maiores, pagar o IBI cada ano. A parte dos gastos que poida ter ese piso, claro. Tamén sei de xente que tuvo que renunciar á vivenda por non ter eses cartos para poder entrar á vivenda. Nais separadas, con fillos ao seu cargo, como estou eu, non? O sea, que bueno, que é complicado. Se é difícil para unha sacar adiante un fillo, pero despois ter unha vivenda é moi difícil. É algo, para min, de momento, imposible. Non é un problema de cartos. Eu penso que os da baixo importamos menos, non? O sea, é máis importante pois as políticas que teñen eles de invertir os cartos, pois eso, pois en guerras, en armamento, pois en non sei, dá má sensación que a xente que menos ten é a que menos axudada está. Hai moitas vivendas que están baleiras, que non están sendo usadas. Pola contra, hai xente que non está podendo acceder a vivenda. Isto dá situacións como a ocupación. Estos edificios que están acabados, pero que están vacíos por X razóns, e tamén situacións de desaloxo, tanto en vivendas que eran en propiedade como ahora mismo estamos vendo que hai moitos desaloxos de vivendas que eran en aluguer. É unha contradicción, non? Ter tanto espacio que pode ser usado e habitado, tanta xente que ten problemas para habitar espacios. Esas feridas que están nas cidades, que as vemos, que paseas pola Coruña, paseas por San Andrés e ves edificios vacíos, abandonados, baixos comerciais tamén vacíos. Hai que recuperar eso, é un patrimonio que existe. Venga, París, vamos. Venga. Vamos. Arre. Anda a atravesar, nunca se montou dela. Vamos. Estamos no concello de Parada de Sil, que é un concello rural da Galicia profunda, como digo eu,
e nun pobo que se chama Fondo de Vila. E estamos aquí para presentar un proxecto que para nós é moi ilusionante, porque vai a permitir que 5 familias se instalen a vivir aquí agora que temos demanda de vivenda de aluguer e non hai. Entón, dende o Concello, o que decidimos foi, en vez de facer obra nova para asentar poboamento, rehabilitar, non? Para elo nos puxemos en contacto cos propietarios desta mazá, que é unha mazá, que eran 3, e lles mercamos as vivendas. É un proceso complexo porque é unha obra superior aos 600.000 euros, nós non temos escola, pero o ano pasado naceron 4 nenos en Parada de Sil, non? Facía moitísimos anos que non había nenos. Entón, nós queremos, pouco a pouco, ir vendo a posibilidade de asentar poboación. O retorno se está producindo, pero de maneira moi lenta, non? Entón, as casas caen, a xente non quere alugar, non sei moi ben por que non o quere facer, a pesar de que temos mallado desde o Concello en que deben ser receptivos a poñer as vivendas que teñen abandonadas en alquiler, pero eu creo que aí tamén subyace unha concepción de que o que ten propiedades non ten obrigas. A ver, eu comparto que as administracións, tanto a estatal como a autonómica, e moitas locales, nunca se preocuparon deste problema. Cal é o problema? O abandono do rural, non? Nunca se preocuparon. Non vale falar de abandono do rural e decir que o rural hai que volver si despois aquí non tes vivenda, que é unha necesidade básica, non tes escola, tes poucos médicos, porque os médicos deberían estar incentivados no rural. Obviamente que o campo socializa. É dicir, eu cando era neno decíamos, oye, cando vas segar o pan? E nos puñamos todos de acordo, todo o mundo se conocía, todo o mundo se axudaba, non? Que pasa na cidade? Na cidade cada un anda ao seu e todo o día correndo, e eu digo que moitas veces para non facer nada. Interésalle o capitalismo, o illamento das persoas e que non compartan? Home, claro, se tú queres vivir na cidade, pois tú de que depende? Depende dos bancos, ten que pedir préstamos, e os bancos o que queren é darchos, e se poden engañarte mellor, porque logo se quedarán ca túa vivenda tamén, aparte como xa se quedaron, non? Na crise que houve. No campo, ese problema de dependencia é menor, pero hai moitas cousas que resolver e que eu creo que non serían moi difíciles de resolver sempre que haxa vontade, non? A min, ás veces, eu sou moi mal pensado e ás veces me entran así cousas na cabeza como que realmente desde as administracións o que se quere é que sitios como este se convirtan nunha especie de selva, entre comillas, non? De tal maneira que logo veñan, por non sei, os americanos ou os chinos a ver a reserva dos indios que queda aquí, non? Nestes momentos vive entre 2 millóns e 2.200.000 habitantes no eixo urbano atlántico e as previsións din que eses concellos van a seguir medrando en poboación e van a seguir medrando en participación na poboación de Galicia. Isto é a tendencia natural. En todo caso, se mudaran as políticas, poderíase manter un certo reequilibrio, pero ten que haber unha política moito máis decidida de creación de emprego, de creación de empresas e, sobre todo, de políticas públicas que favorezcan o asentamento nas áreas rurais. Senón, sí que vai haber esa concentración. Densidade é relativo. Dentro das cidades sí que hai unhas densidades de poboación moi altas. Hai unha enorme compacidade no interior de Vigo, da Coruña ou de Santiago, pois nos vamos a 60, 80, 100 habitantes por hectárea. Primeiro significa un problema, que hai unha enorme presión por ocupar o espacio. Entón o espacio sube de precio, é dicir, a xente necesita vivir, ten que pagar máis pola súa vivenda. Seguimos tendo un precio da vivenda moi caro. E o refuxio que había para que non fose tan caro, que eran os alugueres,
Parece que se está rompendo un pouco, porque en algunha cidade, por exemplo, como en Santiago, comeza a haber moito aluguer turístico, moito fenómeno este de Airbnb, e iso está expulsando e está facendo incrementar moitos alugueros. Entón, isto, por decirlo de algún xeito, non é moi racional. En segundo lugar, o efecto das crises sempre é maior nas áreas urbanas. Non o está pasando tan mal nas áreas rurais ou nas vilas, porque aí hai posibilidades o de que a familia, o de que tendo terras, o de que algún tipo de emprego a tempo parcial actúe un pouco como amortiguador, é dicir, a crise foi moi selectiva, a crise foi eminentemente urbana, é unha crise de despexos, de desahucios, é unha crise hipotecaria, e é unha crise de xente que está no paro nunha cidade que non lle chega para chegar a fin de mes, ten que recurrir a bancos de alimentos, a Cáritas ou a calquera outro sistema, pero este é un fenómeno estritamente urbano. Necesitamos tamén que se xeneren algún tipo de programa ou de apoio en vivenda, pero orientado rural. E non sirve con que che den 10.000 euros para a compra dunha vivenda, eso realmente non vai ser unha solución. Eu creo que hai que facer plantexamentos desde povos que están vacíos, desde povos que están dispostos a acoller, a que chegue xente. Eu, como traballadora social, son moi defensora da rede de apoio, esa rede de apoio que durante moitos anos sostivo aquelas persoas que estaban en situacións máis carenciais e que, por desgracia, hoxe en día nas cidades estáse perdendo, e que creo que no rural é un gran potencial e que creo que temos que tirar delo para que estas persoas, tanto persoas solicitantes de asilo como persoas ao mellor que na cidade xa non poden atopar unha alternativa, podan volver ao rural, podan devolverlle ao rural todo o que pode dar, e creo que Galicia ten moito potencial para isto. En Galicia sobran vivendas, moitas vivendas, pero non hai un proceso de redistribución correcta da vivenda, é dicir, hai persoas que apalancan vivendas, que teñen moitas vivendas secundarias, terceira ou cuarta, valeiras, e hai xente que foi excluída do mercado laboral, que por calquera motivo se arruinou e que non ten onde vivir e ten que ir a vivir á rúa. Se non cobra os 400 euros do salario de inserción social, non lle queda máis alternativa que dormir na rúa. Eu non me criei nunha familia desestructurada ni nada semellante. Non sei realmente como cheguei á situación. Viví en la calle, literalmente dormí en la calle, incluso con 1 o 2 grados por la noche. Eu son de Barcelona, cheguei a Lugo 19 de decembro do 2016. Eu son profesor de inglés, cometín 2 errores, venir sen traballo e sen aforros a Lugo. Me quedei na rúa, vivendo na rúa 1 mes e 1 semana, 3 semanas no albergue. O desarraigo de a pouco pasa isto, non? Persoas profundamente afectadas pola crise, o meu perfil, todos os ayuntamientos de España deberían permitir realmente a estadía permanente en un albergue. Creo que é inhumano deixar a unha persona na rúa con esta temperatura ou con calor, é inhumano. A clase política sabe perfectamente que está facendo as cousas mal, pero bueno, queren mantener os seus privilexios. Quen ten e quen non ten, quen ten merece o que merece ten, e quen non ten, quen non ten non merece nada, Horrible, é que eu de feito son a primeira que digo, eu se non teño casa, ocupo. O sea, é que o teño clarísimo. É que pareceme super injusto que este a xente na calle e os pisos pudrindo por dentro, porque iso é o que está pasando na Tinería. Os pisos non están habitados, meu irmão leva máis de 5 anos. Neses 5 anos que meu irmão leva aí, hai moitos pisos arreglados como do meu irmão que están pechados. O sea, non sei como poden estar por dentro, evidentemente, pero é vergonzoso, é vergonzoso. Cada desaloxo que vexo na televisión, o sea, pareceme un crimen, eso xa para empezar, porque estás quitando unha familia que non ten cartos do pouco que teñen, que é a súa casa, e que van quedar na calle. Eu penso que eles intentan tamén un pouco poñer de malos a xente ocupa, non? Que sempre son malos, habrá de todo, como en todos os lados, eles quedan de vos porque, claro, como deben cartos, pois quito unha familia inteira da súa casa. Non sei onde queda a Constitución española, logo, que todo o mundo ten dereito a unha vivenda digna.
cando e como. Foi por primeira vez planificar as políticas de vivenda, entendendo a vivenda como un dereito, non como unha cuestión de especulación nin de uso. Entón, a partir de aí, de unha concepción clara do que ten que ser as políticas de vivenda feitas, desde logo, dentro do público, comezamos con varias líneas de actuación. Un fondo social de vivenda, xa prevendo a necesidade de certos grupos de poboación que podían ter problemas no acceso á vivenda, creamos un fondo social de vivenda. Despois, outras cuestións que había naquela lei de vivenda, a posibilidade de chegar a expropiar vivendas nos centros históricos, unha vez que, primeira oportunidade, tes unha vivenda nun centro histórico, tes un dereito como propietario, pero tamén tes un deber, que estén en condicións que non se sea un risco e que sirva tamén para ofertarlle a xente en réxime de aluguer. Non quero nada. Bueno, pois a terceira, expropialas. Porque o que non se pode permitir é que en centros históricos, nos cascos vellos das nosas cidades, que están recollendo o patrimonio construído de séculos dos galegos e das galegas, se permitise, no seu momento, que caeran esas vivendas para moitas veces despois especular con eses solares que quedaban nos centros das nosas cidades. Eu creo que Galicia non se pode decir que teña unha lei de vivenda adaptada aos tempos nos que estamos de crise, nin adaptada á nova fornada de leis con perspectiva social que fixeron as outras comunidades autónomas. No caso de Galicia non podemos decir que sexa unha lei que este pensando nas novas realidades que podemos ter, nin de emerxencia social, nin de vellecemento, nin de falta de acceso da xente nova, é dicir, non está adaptada a eses tempos. O recoñecemento do dereito subxectivo e a implantación de instrumentos para poder acadalo, que hai nas novas leis do País Vasco, ou de Cataluña, ou de Navarra, ou de Valencia, ou de Baleares, en Galicia non está presente. Entón, as técnicas que temos son as vellas, a vivenda protexida, que hai moi pouca, que o mellor non está nos sitios correctos, pero a idea de poder o mellor expropiar o uso de vivendas, sancionar a grandes propietarios que non poñen a disposición vivenda baleira, non está presente na normativa autonómica galega. Si cos 60.000 millóns que se lle diron á banca, polas falcaturadas que fixeron precisamente nas políticas de vivenda, se estuveran facendo políticas públicas de todo tipo, de vivenda, de investimento, de recursos personas, etc., sin modificar nada, xa o investimento mudaba completamente. Esta casiña faiadiña de papel, moitos anos vivan nela, María e máis Manuel. La propiedad no la discutimos, pero sí defendemos que la propiedad tiene que tener una función social. Entonces, aquellas viviendas que lleven más de 2 años deshabitadas y que no estén deshabitadas por motivos lógicos, como puede ser segunda residencia, dependencia, enfermedad, traslados de trabajo, esas viviendas, que en nuestro caso son 20.800, más de 20.800 viviendas, queremos que se movilicen. No se las vamos a quitar a nadie, les decimos, señores, esas viviendas se tienen que movilizar. Nosotros, el Gobierno vasco, les damos la opción a ustedes de alquilarles las casas. Se las alquila el Gobierno vasco, no se preocupen, les damos hasta 600 euros mes por esas viviendas. Y no se preocupen por ellas, se las devolvemos a los 6 años. Si ustedes no nos hacen caso, no aplican, no entran en nuestros programas, pónganlas en alquiler, pónganlas en venta, hagan lo que quieran, muévalas, pero no las dejen vacías. Y si finalmente nada de eso funciona, vamos a empezar a exigirles el pago de un impuesto. Un canon que va a ser de 10 euros por metro cuadrado y que puede llegar hasta 30 euros. La idea es penalizar aquellas viviendas que están deshabitadas sin fundamento. Y si seguimos sin movilizar esas viviendas, en casos extremos iremos al alquiler forzoso y en el último de los casos a la expropiación temporal de uso. Maximizar los activos que una sociedad tiene, y la vivienda es un activo que la sociedad tiene que movilizar cuando hay tamén ciudadanos e ciudadanas que necesitan unha vivienda en alquiler. Temos unha crise da vivenda forte, pero vivendas sobran. A cuestión é, onde se sitúa a política de vivenda?
Eu creo que eso depende fundamentalmente da Xunta e o papel dos concellos é suplementario. En Rianxo o que apostamos foi por crear vivenda pública de alugueiro social. Como non tiñamos moitas outras posibilidades, onde nos centramos foi nas antigas vivendas dos mestres. Traballo, digamos, burocrático e longo para conseguir que a Xunta de Galicia desafectara as vivendas, que volveran ao Concello, que era un pouco o noso uso, que deixaran de ter ese uso educativo para o profesorado e pasaran directamente a poder usarse polo Concello de Rianxo. Que dicimos tamén non só as vivendas urbanas de mestres de Rianxo, sino tamén antigas vivendas do rural que tamén poidan acollerse ao mesmo programa. No caso de Rianxo, a última vivenda de protección oficial ven de principios dos anos 2000-2005. Entraron as 30 familias a outros tantos pisos de protección oficial e desde entón non houbo máis oferta por parte das institucións, pese a ser o Concello de Rianxo un dos que máis chegou a haber 123 persoas inscritas no rexistro de demandantes. Esas 123 agora quedaron nunhas ridículas, non sei se son 16, 18 persoas, e non é porque se les facilitase o acceso á vivenda, foi porque se desesperaron, entenderon que esa ferramenta non estaba a ser útil e, sobre todo, que non estaba habendo por parte das institucións un traballo acorde para conseguir chan para levantar pisos de protección oficial. En Barcelona hay una situación de emergencia habitacional, esta situación que es muy grave y muy conocida y además está extendida por todo el Estado español. Esto se ha concretado en un plan de vivienda que preparamos, que se aprobó hace 2 años ya, en el año 2016. No solo compramos viviendas, sino que también conseguimos cesiones de bancos. Y además de las compras tenemos un programa también ambicioso de captación de vivienda del parque privado de la ciudad para alquiler público o alquiler social, depende del caso. Hemos iniciado una modificación normativa que es pionera a nivel del Estado español. Esta modificación normativa lo que prevé es que dentro del suelo urbano consolidado, cuando haya una nueva edificación de más de 600 metros o una gran rehabilitación de una edificación existente, se tenga que destinar un 30% de esas viviendas a la vivienda de protección oficial. En el Estado español ha habido una dejadez de funciones de los gobiernos en cuestiones de vivienda y específicamente en el tema de la vivienda protegida. En Barcelona no llega al 2%. Otra manera de luchar contra la especulación inmobiliaria en Barcelona ha sido declarar la ciudad en su totalidad como área de tanteo y retracto. Esto lo que quiere decir es que la ciudad de Barcelona puede igualar el precio de una compra especulativa para romper esa operación. Naturalmente Barcelona no puede comprar todos los edificios que se vendan, pero sí en los que detectamos que hay una especulación y que realmente es una manera de romper las cadenas. Inversores internacionales que son especuladores, que lo que hacen es comprar edificios y tienen total libertad para incrementar los precios de los alquileres cuando se acaba su contrato. O que sucedeu que a anulación de polígonos de vivendas protegidas a fondos que se fixo nos xuzgados, que é un comportamento onde se entregou directamente vivenda protegida ocupada a fondos, non se trataba de colocar stocks de vivendas en ocupar, non? Fixose outra cousa que liquidar, digamos, vivenda de protección en mans públicas. Yo creo que es fácil que quedemos en la calle, porque eso se está viendo a diario. Yo lo veo. Eu creo que é unha situación desesperada, porque teñen a xente nun momento que non hai salida para eles. Onde van a vivir? Asumir un alquiler de 500 euros é moito, moitísimo. Poderou facer, pero bueno, asumiríao, pero é que hai xente que é imposible. A Xunta non vai exercer dereito de tanteo. Cando nos reunimos ca Xunta, despois de ter conocimiento de cal era a opinión do Banco Santander, estes pisos, bueno, polo visto, eran 30 anos, desde o 97 hasta o 2027 de protección. Es que quieren vender el edificio y por eso es que no quieren votar fuera. Xa pertenece a fondos de inversión, a fondos como Blackstone, a fondos como Cerberus. Yo no me siento protegida porque yo no veo que los demás estén protegidos. Eso, siénteste abandonado polas institucións que deberían protexerte en todos os sentidos. A pregunta que facemos é: a Xunta de Galicia reservouse algún tipo de dereito de tanteo sobre esta vivienda para en caso de que, oye, cando pasen eses 20 anos, estes pisos pasen a ser propiedade da Xunta
e acabou o problema, non? Porque estes pisos, polo que temos sabido, a través do expediente, foron prácticamente regalados ao Banco Santander e se pretendían vender a testa a un precio ridículo de 40.000 euros por vivienda. A resposta da Xunta é que nós non temos cartos para isto. En Cambre non existen pisos de protección oficial para asumir, para realoxar a esta xente que vive aquí. Nin hai intención de construílos, polo menos iso que nos comunicaron. Preguntámoslle que planes de vivienda de protección oficial tiñan para o futuro e a resposta é que non hai planes de vivienda de protección oficial para o futuro porque creen que non é a solución. Botar a unha persona por impago da súa casa por un problema de impago, pois como ser humano, lóxicamente é unha situación dura que non debería darse. Galicia creo que podría ser un paraíso mundial e incluso efectos de exemplo de como se pode convivir con entidades de poboación de pequena entidade, con servicios próximos, con sistemas de transporte colectivo que non teñen que ser públicos, sino en espacios de tempo compartido, con aplicacións móviles, con internet. Ao final, é o mesmo que se fixo en Galicia toda a vida, de axudarse a cuidar os cativos, pois se eu vou coas vacas ou se mañá eu teño que ir con médicos, e digamos, esa rede social de apoio, eu creo que é unha cousa fundamental que se perdeu. Esa rede social a administración a está perdendo. Desde fai moitos anos, e iso é unha tendencia mundial, digamos, o campo se abandona para concentrarse nas cidades, non? Recordo, non sei se foi unha reportaxe ou creo que fora en Barcelona de un veciño que botaba en falta a comunicación cos seus veciños e simplemente creo que baixara un sofá ao portal e baixaron os libros e se puxera a ler nese sofá nos seus libros, non? Simplemente o mesmo espacio colonizado con un sofá e con 4 libros de segunda mão, creo que os veciños empezaron a baixar, a cederse libros, a convivir, a falar de temas de comunidade, a conocerse máis. Claro, eu creo que todo ese tipo de cousas a sociedade as estamos perdendo, non? Perder eso creo que é perder un dos valores máis importantes da vida. Políticas públicas de vivenda, que non é o mesmo que políticas de vivenda pública. Aquí políticas públicas de vivenda houbo sempre. Dende o franquismo hai política pública de vivenda. O que non houbo nunca, foi política de vivenda pública. En 1957, José Luis Arrese, o ministro falanxista da vivenda, diga que era un país de propietarios, non de proletarios. Creo que Franco atribúeselle unha frase, non sei se a dixo ou non, pero atribúeselle a frase de que dicía un propietario máis, un comunista menos. Comezan os seus plans de construción de vivenda social, pero que era vivenda para vender. A partir de aí, chegan sempre unha política de promover a compra de vivenda. En España promoveuse sempre, durante as últimas décadas, a compra de vivenda. Incluso por parte do Estado nos programas de vivenda social, pero que eran para vender, non era vivenda en alugueiro. En España, ter unha hipoteca, un endevedamento hipotecario desgrava. Hoxe, en España, o 77% das vivendas son ocupadas polos seus propietarios, e só o 2% están en alugueiro social, vivendas públicas en réxime de alugueiro, o 2%, contra o 77% que está en propiedade. Se comparamos con outros países, por exemplo, en Holanda, o 60% están en propiedade e o 30% están en alugueiro social. En 2006, España construía tantas vivendas como Alemanha, Reino Unido, Italia e Francia xuntos. Familias endebedadas, unha economía absolutamente centrada na construción e no turismo, que moitas veces van da mau, e un parque habitacional absolutamente sobredimensionado, que ademais non resolve as necesidades de acceso á vivenda das familias. De aí o xente sin casas, casas sin xente. Moitas vivendas e moita xente que non pode acceder á vivenda. Por que a burbulla inmobiliaria é especialmente dramática en España? Porque aquí se dan unha serie de factores domésticos, internos e tamén externos internacionais. Sempre se apunta moito o tema da Lei do Solo de Aznar, a Lei do Solo de 1998. A Lei do Solo de Aznar foi unha condición necesaria para a burbulla inmobiliaria, pero non suficiente. É dicir, que se non houvese financiamento, se non houvese crédito, non se tería producido unha burbulla inmobiliaria. O que fai é convertir en urbanizable todo o solo que non tiña características para ser protegido.
só era non urbanizable o solo que era protegido, e, por tanto, todo o demais, digamos que se convertiu a cidade nunha tábula rasa. Neses 20 anos, o número de vivendas medrou 470.000, pero o número de fogares medrou moitísimo menos, 260.000. Iso que se traduce moitas vivendas infrautilizadas, sexan segundas vivendas secundarias ou vivenda baleira. Segundo o censo de 2011, que é o último que hai, porque son censos decenais, son cada 10 anos, o censo de 2011 había 250.000 vivendas secundarias en Galiza e 300.000 vivendas baleiras. Un 15% do parque habitacional galego estaba na vivenda secundaria e case un 19% era vivenda baleira. Un terzo do parque habitacional, cando se fixo o censo de 2011, estaba infrautilizado. Evidentemente, non todas estas vivendas baleiras son froito da burbulla inmobiliaria. En Galiza temos un problema de abandono do rural e de moitas vivendas abandonadas no rural. Pero, evidentemente, se fixeron, se en 2011 había 470.000 vivendas máis que 20 anos antes e só 260.000 fogares máis, unha parte importante desa vivenda baleira, evidentemente, é produto da burbulla. Foz ten, creo que un 34% de vivenda baleira, e Foz é un exemplo da burbulla inmobiliaria. Do outro lado da ría, Barreiros ten máis un 60% de vivenda secundaria, e Barreiros tamén é un exemplo da burbulla. Se nos fixamos nas cidades galegas, nas 7 cidades, os concellos que máis vivenda baleira teñen son Lugo e Ourense, Ourense primeiro e segundo Lugo, que teñen máis do 20%. É dicir, que un quinto do parque habitacional de Lugo e Ourense está baleiro. O sea, son vivendas que non é que sexan vivendas de fin de semana, non, son vivendas que non teñen uso, que están, digamos, abandonadas, e máis concentradas en certos barrios. Entón, ese é o panorama que nos deixa a burbulla. Familias endebedadas, pero sí que é certo que o tema da propiedade sempre foi unha ferramenta de control social, e o tema das hipotecas tamén sempre foi unha ferramenta de control social. Unha poboación hipotecada é menos propensa a facer folgas, é menos propensa á conflictividade laboral, é máis dependente do salario a fin de mes, porque ten unha hipoteca que pagar. Por tanto, aquí conseguiuse que todo o mundo se identifique cos intereses dos propietarios. Se fixo mercadoría dun dereito fundamental das persoas, como é o dereito á vivenda. Pois o que está claro é que necesitamos solucións de carácter estructural, onde se teñen que implicar todas as administracións públicas, tanto a administración estatal como a local e, por suposto, maioritariamente a administración autonómica. As traballadoras sociales, desde o inicio do desenvolvemento do estado de benestar, foron capaces de cambiar conciencias e conceptos como o de beneficencia ou de asistencia por o de dereitos subxectivos. Dende o colectivo de traballo social vemos facendo esta denuncia xa antes da crisis económica, estábamos alertando as administracións públicas do que esta burbulla inmobiliaria. Que no tem pra que o tem, que no tem pra que o tem, que no tem pra que o tem, que no tem pra que o tem. Quen tem mora, quen non tem fora, quen tem mora, quen non tem fora, quen tem mora, quen non tem chora, quen tem mora, quen non tem chora, quen tem mora, quen non tem chora. Tamén temos que pensar na comunidade onde se van establecer esas vivendas e de que forma se van establecer, porque necesitamos crear comunidades que, ademais de ter viviendas adecuadas, sean sostibles, sexan saudables. Por outro lado, tamén no traballo social incorporaríamos unha visión de xénero ante o diseño das vivendas. Temos que pensar que queremos ir hacia sociedades equitativas e igualitarias. O factor xénero é determinante a hora de diseñar políticas sociais de vivenda, porque se facemos estudos segregados en función do xénero, dámonos de conta de que existen moitas desigualdades.
As mulleres de Galicia, segundo datos de 2017, están en maior risco de pobreza ou de exclusión social que os homes. Atopamos nas mulleres maiores como grupo de especial risco, con maiores probabilidades de habitar en condicións residenciais non aceitadas. Por outro lado, se vemos os ingresos da poboación maior, dámonos de conta de que a maioría de pensións que están por debaixo do limiar da pobreza, é dicir, cusos ingresos se consideran que non chegan o suficiente para non ser considerado pobres, a maioría son pensións de mulleres, incluindo a de viuvez. A isto hai que sumar factores agravantes como as mulleres con discapacidade, as mulleres migrantes, as mulleres vítimas de violencia de xénero, as mulleres vítimas de explotación sexual ou as mulleres en teito. Para saber todo isto, por eso é moi importante fomentar a investigación, os estudos segregados que nos permitan entender as causas estruturais da desigualdade para poder deseñar e implementar políticas orientadas e que sexan efectivas, que promovan a igualdade de oportunidade e teñan en conta a situación de partida de cada grupo social e das súas especificidades. Ten que contemplar esta realidade e a realidade hacia que queremos camiñar. Nosotros conocemos situaciones de mujeres en esa situación con trastorno mental grave, sin hogar y embarazadas. Entonces, ¿cómo se puede explicar esto? Es que no hay explicación para que suceda esto. Sei que se destinan poucos recursos, non sei cantos hai, pero sei que dos que haxa, os que se están destinando son poucos, non sei cantos hai. Eso, eu atendo persoas con enfermidade mental, e o que vexo son as necesidades. A administración e os políticos teñen que ver esas necesidades tamén, se non as coñecen, que me pregunten a min e aos restos profesionais, e despois o que teñen que facer, sábeno eles. A distribución dos recursos, eu entendo que por sentido común é por orden de prioridades. E non vexo prioridade máis grande que a falta de vivenda para unha persoa. Despois ven todo o demais, pero eu entendo que sin vivenda non se pode resolver nada máis. No siglo en que estamos non debería de haber xente na rúa. Os avances que estamos, eu creo que tiña que haber sitio para todos. Estou totalmente de acordo con el que no tempo de hoxendía que nadie podería estar tirado na rúa. Si a vexo creo que a administración e toda a xente que ten poder que debería de concienciarse nese tema. Ten que haber ordenación do espacio rural, e a ordenación comeza por fixar poboación. Iso sí que podría ir cambiando un pouco a base demográfica das áreas rurais. E ademais ten a peculiaridade do medio rural de que a vivenda ten un valor patrimonial importante. E ese valor patrimonial estáse perdendo. É que a poboación cada vez é máis urbana. A política, evidentemente, ten que ser unha política fundamentalmente de rehabilitación para manter un territorio ordenado e composta en valor. No rural hai moita vivenda abandonada, pero as persoas que viven no rural están abandonadas tamén. Estamos intentando achegar axuda ás persoas que teñen esta problemática de saúde mental grave no rural para que poidan vivir, continuar na súa vivenda e manter o seu grau de autonomía e non acabar na rúa. O ter unha casa non implica que esa casa sirva para vivir nela. Hai que facer moitas xestións da vida diaria para poder ter dentro dunha vivenda un fogar. A vivenda de por sí non garantiza que esa persoa viva nas condicións mínimas de dignidade. Unha cosa é ter unha casa e non estar na rúa, outra cosa é ter un fogar. Son dúas cousas diferentes. A saúde mental pasa polo fogar. O dereito non é inocente ideolóxicamente. E os mesmos esforzos que se fixo no dereito para construir teorías moi complexas para xustificar a protección de dereitos propietarios, a propia propiedade, ou a liberdade de empresa, se pode facer para xustificar e construir as garantías dos dereitos sociais. E evitar esas situacións de desarraigo, esas actuacións absolutamente violentas. Cada quen
co seu anaco de responsabilidade, o seu anaco de financiamento público, debemos actuar para conseguir que o dereito á vivenda sexa unha realidade. As axudas económicas actualmente que pode haber en materia de vivenda, naqueles casos de desafiuzamento, pois sería o bono social. É verdade que o bono social neste momento xa non se adecua á realidade do coste da vivenda, é dicir, a vivenda non pode superar 400 euros e agora mesmo as vivendas de 400 euros cada vez escasean máis ou estamos entrando a vivendas en mala calidade. La Risca, PIRMI, dependiendo de la comunidad autónoma, pues tiene un nombre u otro, pero son migajas, ¿no? Eu creo que non hai que obrigar as persoas, é que sempre, o proxecto de renta mínima ten unhas obrigacións, isto ten outras obrigacións, eu creo que as persoas teñen que sentirse libres de escoller como queren vivir e con quen queren vivir, eu creo que é o mismo que nos pode pasar a ti ou a min. Cando traballas con persoas que cobran o mellor 450 euros ao mes e as que se lle exixe que vivan independientes nun fogar independiente alugado, faise moi complicado que unha persoa con eses ingresos poida facer fronte a alugueiros de 300, 400 euros. Non hai maneira de que atopen unha solución digna ao seu problema. A propia administración, que é a que lle dá os cartos que se supón que son os mínimos para cubrir as súas necesidades primarias, di que eses cartos mínimos non son suficientes para poder facer fronte a un alugueiro. Dende que entrara en vigor en xaneiro do ano 2014 a Lei de Inclusión Social de Galicia e ata que a comezos do ano 2019 se aprobou o decreto que a regula, a lei non permitía que dúas persoas perceptoras de risga conviviran no mesmo domicilio, aínda que non tuveran relación nin familiar nin asimilable. O problema que nos atopábamos era que tipo de persoas queren compartir piso dunha determinada idade, co cal tiñan moitísimos conflitos para poder atopar unha vivenda na que non houbera ninguén que estivera cobrando risga, por non falar do problema que implicaba en canto a protección de datos, porque viñan, mira, podeme mudar este domicilio? Ti non podes revelar se hai outra persoa ou non hai outra persoa percibindo risga. 35.000, 40.000 personas en la calle, viviendo en la calle. 35.000, 40.000 personas cuyos derechos humanos están siendo violados. Debe haber dereitos de primeira e de segunda. Si hay prestaciones es precisamente para mantener a la gente sedada. Temos que diseñar as medidas para poder facelo e poñer os cartos necesarios. Cando hai un desafiuzamento, co que nos atopamos é que de repente, pois, desde a Xunta ofrecenlle unha vivenda a persoa, pois, se unha persoa de Vigo, pois, o mellor en Caldas de Rei. Eu creo que, ao final, se ti xa perdiches a capacidade económica, perdes a túa vivenda, e ainda por encima te sacan do teu espacio de seguridade, da túa rede, do que falaba un pouco antes, esa rede de apoio informal que é a que moitas veces te axuda a sair adiante, que lle deixas a persoa? Teve um sorteio, eu fui sorteada e me chamaram dizendo que tinha me tocado o piso. Estava muito contente porque eu estava agradecida, né? Porque eu pensei, me tocou a vivenda, eu agora vou sair do aperto, porque 4 filhos já. E só eu ganhando 850, que era o que eu ganhava na época. Quando me chamaram, que chegou o momento mesmo de eu receber a vivenda, me deram uma surpresa, porque a vivenda só tinha uma habitação. Eu tive essa sorte de encontrar gente boa, gente que me ajudou e que siga me ajudando, porque senão eu estava na calle. Afinal, o banco não tem nenhuma responsabilidade com nós, mas o governo sim. Aí sim que o governo tinha que meter a mão nos bancos e ir a favor do povo, mas não, é diferente. Se deixar a polícia meter no meio, é porque o governo não está a favor do povo, está a favor dos grandes, de quem tem dinheiro. Temos tamén a paradoxa de que a Xunta de Galicia, a través do Instituto Galego de Vivenda e Solo, saca unhas axudas ao alugueiro, nas que hai un límite económico para poder solicitalas, pero aí non por abaixo, por arriba. A propia Xunta de Galicia considera que as persoas que cobran risga teñen uns ingresos insuficientes para facer fronte ao alugueiro e deixan a este colectivo fora das axudas de alugueiro e, sen embargo, por outro lado, a Consellería de Política Social obrígalles a acadar vivendas independentes. Na actualidade, a cuantía que percibe unha soa persoa de risga son 403,38 euros. Se eu boto contas do que eu gasto todos os meses en luz, auga, alugueiro, alimentación, gastos exclusivamente básicos, a min non me chegaría. Entón, a xente vese nunha situación desesperada provocada polas administracións públicas.
A eso, ademais, hai que engadir a sobrecarga de traballo que temos os servizos sociais comunitarios e moi especialmente nas grandes cidades. Temos persoas que acuden onde a nós que, polo que sexa, teñen moitas dificultades para atopar vivenda e as que nós non lle podemos dar solución. Nós non os podemos axudar, nin as podemos axudar a poder buscar unha vivenda e a xente vai se enfadada, con toda a razón do mundo, porque non lle estamos prestando os servizos que lle deberíamos prestar. E que, ademais, e moitas veces temos que acabar derivando a entidades sen ánimo de lucro en lugar de resolver ese problema dende a propia administración. Fan falta vivendas unhas lugares razonables públicas e que veñan xa amobladas e que sexan adaptadas a persoas con diversidade funcional. Moitas veces atopámonos cunha persoa maior con dificultades de mobilidade que se conseguimos que lle concedan unha vivenda pública, o mellor van a unha vivenda pública que ten bañeira en lugar de ter unha ducha. Ou van a vivenda pública que carece de mobiliario. Unha persoa que cobra unha pensión non contributiva de 392 euros ao mes non se pode permitir amoblar. Non se pode permitir cambiar un plato de bañeira por unha bañeira por un plato de ducha. Nos servizos sociais comunitarios na actualidade das cidades temos concedida unha persoa técnica, ben pode ser unha traballadora social, unha educadora familiar, unha psicóloga por cada 8.000 habitantes. A ratio que recomenda o Consello Xeral do Traballo Social é de unha traballadora social por cada 1.700 habitantes a maiores de todo o persoal do equipo interdisciplinar que debería haber. E tamén é moi necesaria a nosa figura en vivenda. Cada 2 por 3, as traballadoras sociais dos servizos sociais comunitarios estamos facendo informes sociais para vivendas, para axudar a parar desafiuzamentos, para que se lles concedan axudas do bono de alugueiro social, por exemplo, a persoas que foron desafiuzadas por impago de alugueiro, ou para mulleres vítimas de violencia de xénero, ou outros casos similares. Necesitamos que a nosa profesión estea máis presente para poder dar unha maior cobertura das necesidades das persoas e que realmente teñan dereito a unha vivenda digna. Afortunadamente a presión social está conseguindo que cambien o chip moitas entidades bancarias e que polo menos midan un pouquichiño o que fan a hora de botar unha familia fora. Yo antes de vivir en la calle era tan poco empático como el resto de la gente, así que tampoco no puedo criticar a la sociedad por eso, realmente decir, ay, que insolidarios. Yo era igual antes de vivir en la calle, era igual. Se nós non entendemos as causas sociales e os problemas económicos e os problemas políticos que teñen que ter outra solución máis alá da individual, pois evidentemente é o que dicía antes, poñemos o foco na vítima e esta persona é a culpable de non encontrar trabajo, ou esta persona é a culpable de non pagar este aluguer ao banco, ou esta persona é que é un vago ou unha vaga. É dicir, porque sabemos perfectamente o que significa hoxe estar excluído do mercado laboral. Tenemos un montón de viviendas vacías y hay gente que se tiene que ir a la calle. ¿Cómo es posible, ¿no?, que esté sucediendo esto? Y suelen ser mujeres con niños. Esta sociedad capitalista tiene unas reglas de juego. Sendo un país desenvolvido, como se pode producir 7 desaloxos diarios, que é a media que hai dentro do 2013 en Galicia? Ou máis de 12.000 persoas que foron desaloxadas desde esta data por impago da súa vivenda, fundamentalmente en régimen de aluguer en Galicia. Entón, son datos estremecedores. Isto pasa nun país desenvolvido, nun país onde pensamos que realmente non hai estas desigualdades. Cando máis se ve a problemática é no momento do desahucio, por exemplo. Claro, a maneira de proceder ao desahucio xa é traumática de por sí. E se tes incluso menores, imagínate como esa situación se dá.
non? Eu creo que ten moito valor, e si que o quero destacar, todo o que tuvo que ver cas plataformas ou as distintas asociacións desto desahucios, non? Que realmente cumpriron un papel e siguen a cumplir moi fundamental, un de denuncia da situación e outro da atención a estas persoas e estes colectivos. A política do medo é unha política, é unha inercia, é dicir, eu teño un negocio, o meu deudor cobro a deuda ou expulso, punto, é dicir, non pensan máis. Evidentemente, cando iso se convirte nun escándalo, collen medo. Entón, eu creo que aí, por exemplo, a plataforma antidesahucios o fixo moi ben. Non parou os desahucios, pero baixounos, impediu que nos casos máis vulnerables houbera desahucios. Aí ganáronse pequenas batallas, o que pasa que non se gañou a guerra. Primeiro, logo en relación cos ocupas. Eu creo que, basicamente, moitos ocupas teñen razón, é dicir, unha vivenda que nunca se utilizou, e aquí tuvemos casos. En Santiago debe de ocuparse, que teñen unha forma de vida alternativa, perfecto, non hai problema. As persoas que sufren un desahucio é equivalente o seu shock emocional ao que pode ser unha catástrofe. E necesitan, e sen embargo isto non se cuida. O suicidio aumentou, e hai cifras e estadísticas que eu non vou a decir aquí, evidentemente, porque están escritas en moitos sitios, donde o suicidio, unha das causas fundamentales que tuvo que ver ca crise económica e tamén ca pérdida de vivenda e cos factores de exclusión social. E iso son evitables. As situacións de senteito sabemos que crecen en toda Europa porque o modelo social e económico vai excluindo a xente da prestacións de servizos ou da vivenda ou dos dereitos fundamentais. Dende a educación social consideramos moi importante visibilizar ese artigo da Constitución Española que nos fala de que todas as persoas temos dereito a unha vivenda digna e que non se está a cumplir. Estamos falando de dereitos fundamentais que temos obriga de protexer e garantizar as administracións públicas, que temos que dotar de recursos específicos para facelo e temos que previr os atentados de odio que sufren as persoas sin fogar e non afondar no estigma. Que con esta xente se traballa en comunidade, se traballa en rede, porque entre todos se pode axudar a subsanar estas situacións de vulnerabilidade e de risco de exclusión social. Toca de cheo no papel fundamental que faen os medios de comunicación, porque habitualmente, pois eso, sacan casos absolutamente descontextualizados das causas, asociados a problemas de conflictividade ou inseguridade cidadá, que estigmatizan e promoven que se adopte unha actitude defensiva ou de expulsión directa do espacio público das persoas sin fogar ou mesmo de violencia sobre as persoas sin fogar. Que non sea egoísta, jolines, que intente arriesgarse, porque dicen que no me va a pagar. Es que sí le va a pagar, si tiene él, ¿sabes? Que sí le va a pagar y que si tal, mira, aquí compro vivienda, por ejemplo. Yo veo que va todo muy bien porque se ocupan, hacen las cosas, pero no las dicen, las hacen. Familias que llegan a una situación de desesperación, de mañana, el mes que viene me desahucian y no tengo a dónde ir, no encuentro una vivienda, no tengo quien me apoye, no tengo quien me acompañe, tengo niños, vamos a acabar en la calle. Y la estabilidad muchas veces se da con una vivienda, con un techo, con una casa que hace en su hogar. Y desde ahí es donde empieza el trabajo. Dependemos de un propietario que nos alquile, de una inmobiliaria que quiera colaborar con nosotros e muchas veces eso es complicado. Se non empezamos a facer un sistema que sexa sostible no tempo, sí que nos vamos a topar cun grave problema. Teño a sensación de que para os afortunados, para os que teñan como fortuna. E se non tes fortuna, pois non podes. Non podes e tes que seguir vivindo no precario. Recursos humanos moi poucos. En xeral, non se pensa no benestar das persoas, non hai unha perspectiva da outra realidade. E andar polas rúas e ver como vive a xente. Eso non se mira, non se lle dá prioridade ao indispensable. Non se lle dá prioridade ao social, non se lle dá prioridade ao sanitario e non se lle dá prioridade á educación. Este é o resultado.
sitio donde estar. Más vale tener un techo que estar en la calle. Mira cómo está lloviendo, cómo está todo. No hay, ellos no quieren hacer nada. Y yo para la casa no voy. O sea, está pasando los niveles. Mira, me da ganas de darme un tiro en la cabeza y se acabó con todo. Porque estoy cansado de esto. Vida, estoy cansado. Ya estoy cansado. Me da ganas de darme un tiro en la cabeza y acabar con esta mierda. Estoy cansado. No hay que ir a comer a las monjas, hay que ir a comer a la... y a dormir acá. Si tienes algo, a compañía viene. Si no tienes nada, compañía no hay. Si no tienes nada, nada mismo, no tienes nada, a compañía no viene. ¿Dónde dormimos? Esta é a tua casa? Sí. Contame. Mira, es donde tengo unas mantas y donde puedo dormir. ¿Qué quieres que diga yo? No tengo más nada, a no ser esto, es donde puedo dormir. Tengo unas mantas y eso está. No tengo más nada más. Es una justicia que no se puede hacer. Mira, yo ahora, por ejemplo, no he comido todo el día. Y voy a pasar hasta la noche sin comer. Pero bueno, es la vida que tengo, no hay otra manera de ser. La vida que tengo, no puedo. A veces voy ahí al bar de arriba, me doy un sándwich y tal. Bueno, es la vida que tengo, no hay otra. No hay otra. Mira, robar no sé, y robar no quiero. Pues ya está, no tengo otra cosa. Aquí en Vigo, en concreto, por exemplo, en estos momentos de datos das administracións públicas, hai 61.400 personas que están no umbral da pobreza. Os albergues, como é o albergue municipal de aquí de Vigo, teñen unha serie de carencias que fan que moitas veces as persoas empobrecidas non queran ir aos albergues porque teñen que estar esperando a ver se teñen cama ou non, porque che dan solamente 10 días de estancia en ese albergue, estar 10 días nunha cama con unhas sábanas, con unhas mantas, con agua quente para ducharte e de repente se che acaban esos 10 días e volves a esta situación. ¿Qué te pasa? Que cuando consigues entrar al albergue no piensas que tienes 10 días por delante, piensas que te quedan 9, que te quedan 8, que te quedan 7 y que vas a acabar en la calle. Con esta inseguridad nadie puede salir adelante. Y a mí lo que me ayudó mucho fue la gente del barrio, no las instituciones, sino las personas. Digamos que hasta hace unos 4 años así yo tenía una vida, digamos que normal, acabé en la calle, he pasado en la calle aproximadamente unos 2 años y pico, y bueno, te das cuenta de muchas cosas. Llegas a tocar fondo, yo creo que ni con un pico ni una pala puedes cavar más abajo, y bueno, yo creo que ahí es donde te das cuenta realmente los valores que tiene una persona. Te encuentras aislado, no quieres ni hablar con nadie, ni bueno, estar encerrado. Se puede decir que pierdes hasta los sentimientos. Vas a cruzar una calle y te da igual que venga un coche o que no, que te pase por encima o no te pase, parece que estás muerto en vida. Toda persoa que está a piques de perder a súa vivenda habitual está en situación de exclusión social e de vulnerabilidade social. O Tribunal Supremo Español sempre foi a remolque e sempre intentou aguar, sempre intentou diminuir a protección ao consumidor que llegou ao Tribunal de Justiza da Unión Europea. Precisamente na loita pola vida en Europa, neste momento, quen vai perdendo son os consumidores, os cidadáns, al respecto dos grandes grupos internacionais. Os grandes grupos internacionais que
que van adquirindo vivendas, van adquirindo créditos, van adquirindo incluso contratos, non? Calquera multinacional en 48 horas fai nun hotel de Bruselas unha xuntanza con 48 eurodiputados. Porque toda vivenda debería aportar á comunidade máis do que lle quita. As políticas de vivenda non deben estar na batalla electoral, teñen que pactarse e quedar fora, e ser políticas sociales, e políticas de patrimonio e de rehabilitación. Eso é fundamental. Eu quero vivenda para o interior do meu país, vivenda de primeira residencia, onde traballen mozos e mozas no sector primario, porque o sector primario nos dá cartos. De eso se trata. E xa empeza a haber movimentos onde hai unha reversión deste proceso e que vamos a ir a modelos máis tranquilos, escapando un pouco desta globalización e buscando máis o microproyecto e ese aspecto humano máis cercano no que ao final todos estamos demandando. As cooperativas, o co-housing, que está ahora moito, digamos, de moda, non? Hai que ir máis ao lado preexistente, buscar alternativas que favorezan e melloren o acceso á vivenda, por unha parte, a recuperación do patrimonio que temos e a mellora tamén do acceso á cidade e do dereito á cidade de todas as persoas e da cidadanía. E cando a vivenda se convirte máis nun produto de mercado, esos espacios desaparecen ou se convirten en espacios fotográficos, desolados, faltos de carácter, moitas veces faltos de seguridade, por iluminación, incluso faltos de densidade social, porque as vivendas se edifican en zonas dormitorio, onde non hai esa convivencia ou esa densidade da cidade, onde convive vivenda, onde convive traballo e onde convive ocio. Esa zonificación da cidade tamén fai que a cidade se viva como cidade dormitorio, como a cidade dos bancos. Os centros históricos a veces parece que están collidos polos bancos ou polas grandes firmas ou por espacios de comercio, e ese espacio residencial que desaparece fai que chegue un momento onde a cidade parece abandonada. Esas figuras de gran asiento urbanizador, que en 6 meses fai tábula rasa de todo o que existe, e en outros 6 meses se levantan estructuras e encontramos nidos abella de edificación, eso que son cidades desarraigadas, son espacios de conflictividade social, donde pode haber unha certa tendencia ao aislamiento, é moi distinto a cuestión de ocupar un espacio, a disfrutar un espacio, facerte del, sentirte cómodo. Estos modelos que serían cooperativas de cesión de uso. La propiedad de las viviendas reside en la cooperativa, de tal manera que los habitantes que forman parte de esa cooperativa van pagando una cierta cantidad, como una especie de alquiler, mucho más bajo que los precios de alquileres que se está moviendo ahora en el mercado, por usar esa vivienda. Es un modelo absolutamente horizontal. No se produce esa especulación. Desde un ayuntamiento se pueden favorecer este tipo de proyectos. É un modelo económico, hai un modelo na cabeza, o sea, estás realmente planificando e pensando porque sabes a onde vas, sabes onde queres chegar co país, pois queres ter outro tipo de política forestal, queres ter outro tipo de política agraria, queres ser autosuficiente no posible no sector alimentario. Todo eso ten que ir da man tamén con unha política de vivenda acorde. Como pode ser cos bancos? Que en grande medida son os que nos levaron a crise actual que temos. Que levamos 10 anos de precarización absoluta no noso país, de salarios e de todo. Como pode ser que ainda a día de hoxe nin devolvesen os recursos públicos que foron para eles? Unha sociedade rica non pode estar botando as familias fora e deixalas sin fogar. Todo o mundo ten que ter dereito a fogar. A Constitución di que todos temos dereito a vivenda e iso ten que cumplirse. Ese é o problema da vivenda. A vivenda ten que ir sempre da man dun modelo económico. Da dignidade os que teñen fame, e os que teñen fame teñen dignidade. E eu son das que penso que un mundo moitísimo mellor organizado non sería non só máis xusto, sino máis feliz para toda a xente. As mulleres sabemos moito deso, de como con pouco facer moito. Primeiro é o desleixo, é dicir, deixaron que as forzas do mercado
que ese día actuaran. As forzas do mercado tenden a concentrarlo todo no eixo urbano atlántico, nos espacios urbanos. A vivenda sempre ten que reflectir e recoller o que a sociedade é, dinámica e diversa. Ou construímos unha sociedade máis xusta ou o que vai a impregnar esta sociedade é a violencia e o medo. E iso xa sabemos o que dá de sí.